man dereita á cabeza para apoiar os afectados polo dano cerebral adquirido. A Asociación de Dano Cerebral de Lugo saíu á rúa este venres para facer visible esta lesión que afecta a máis de 400.000 persoas en España e ao mesmo tempo dar a coñecer o seu traballo. O que facemos nós é ofrecer servicio de rehabilitación a persoas con dano cerebral adquirido en distintas áreas, non? Pois área física, área de neuropsicología, funcional ca terapeuta ocupacional, de linguaxe ca logopeda. Tanto de xeito individual como grupal, traballamos tamén o programa de ocio e tempo libre. O seu traballo axuda no día a día a persoas con DCA e aos seus familiares, como Susana Buín e a súa irmá Ana. Es muy importante trabajar pues, todo lo que es psicología, audiología, todo. Ella le afectó sobre todo a la memoria y algo físico. Entonces, pues, claro, necesitas ayudas de profesionales, tanto fisioterapeutas, terapeutas ocupacionales. Trabajo mucho, pero intento queda mucho más. A Deputación de Lugo e o Concello acompañaron e cederon espazos á Asociación Lucense no Día Mundial do Dano Cerebral. E o día, pois, clave para poñer en valor precisamente pois, todas as accións que se están levando a cabo para loitar contra él, non? Nese sentido, a Deputación colabora con ADACE, que é a Asociación Lucense que temos aquí para xestionar esta enfermidade. Aparte dunha subvención nominativa de 12.000 euros que lles permite manter en funcionamento o centro de día, así como contratar a unha neuropsicóloga. Unha vez que unha persoa con daño cerebral se va para casa con unha alta hospitalaria, pois estas asociacións, como esta que está aquí hoxe representada, fan unha labor importantísima de cara a como afrontar esa realidade, tanto dende o punto de vista da persoa con daño cerebral, como dende as súas familias, que se converten pois en cuidadores. Ana foi encargada de ler un manifesto diante do Concello de Lugo, no que reclamaron un maior recoñecemento para esta lesión e máis recursos como os que oferta a ADACE na cidade. E tras emoción, chegou a hora de demostrar as habilidades no baile. Estar nunha cadeira de rodas ou ter mobilidade reducida non son excusa para estar parado. ADACE amosou nunha clase de zumba adaptada a importancia da actividade neste tipo de lesións. Cando se sufre un ictus, despois sigue habendo unha vida. Entón, esa vida merece ser salvada en primeiro lugar e vivida en segundo lugar. E vivila pois, significa un pouco pois, estar en activo, que haxa terapias. O dano cerebral adquirido é unha lesión que pode afectar a todo o mundo e dende a asociación buscan achegarse á sociedade con actividades como as deste venres. Ademais, tamén instalaron mesas informativas no Concello de Lugo, na Deputación e nos tres hospitais da provincia.